Ordes é un concello da provincia da Coruña cun censo de 13.000 habitantes e situado nunha comarca que supera os 40.000. O traballo que aglutina o 42% da poboación é o sector primario. Temos, polo tanto, vacas. Moitas vacas. Pero ao chegar a noite todo cambia. Os fins de semana en Ordes xúntanse unha morea de mozos e mozas para gozar das noites de festa. Ordes concentra nos sábados o seu día grande da semana e atrae a máis de 8.000 persoas de distintos sitios da provincia e de fora. Uns mozos e mozas e outros non tan novos que inundan os máis de 40 locais que dan luz ás noites de Ordes. O sector do ocio e do entretemento xera máis de 6 millóns de euros cada ano. Nos últimos tempos, desde o Concello de Ordes fixéronse importantes colaboracións para promover o sector do ocio. Os concertos multitudinarios, como os de Brincadeira ou da Orquestra Panorama, fixeron moito por reactivar este fenómeno. Pero nestes tempos de crise é preciso máis. Por isto, e para darlle continuidade a exercer de pulo, vén de constituirse a Asociación de Hostelería de Ordes. O obxectivo fundamental é favorecer e promover a actividade no sector, e para acadar isto, propón unha serie de actuacións periódicas que farán de reclamo para as noites da vila. A periodicidade ven dada polos temas e as exixencias do calendario. Así, daqui a fin do verán, farase cada mes un gran evento. En primeiro lugar, 6 e 7 de xuño no polígono de Ordes, primeira concentración tuning de Ordes. O 11 e 12 de xullo, a primeira motofesta de Ordes. O 7 e 8 de agosto, segundo festival Brincadeira, cos grupos Bonnie M, Los Reyes del Caos e Dios que te criu. E ao remate do verán o primeiro show 4x4 trial.